Somos Dani Cabo E Vieito Baliño. e isto é... Non vale furar. Un día máis aquí, Vieito. Un día máis aquí e un día menos tamén, Sí, un día que menos de vida. nunca deban decirlo, pero é o que hai. Hoxe día moi especial. Como absolutamente todos, outra vez con un xogador de grandísimo nivel, un home que vai en moto, perdón polo chiste fácil. Eu estou emocionado, O cañoneiro ribadense, o torpedeiro de Barraña actualmente, xogador do Boiro, Dani Pedrosa con nós aquí. Benvido, Dani. Moitas grazas. Esperemos que pases un bo rato. Gracias por vir dende Santiago, Seguro que sí, non me quedaba moi lexos da casa, así que non hai problema. Cando querades, aquí estou para vir. Moi ben, pois comezamos polos inicios, non? Porque vemos por aí que empezaches pois no equipo da túa vila, non? En Ribadeo. Non sei que recordas ti deses primeiros toques ao balón, como empezaches a ter ese idilio ca pelota. Pois sí, comezo, como moitos nenos, agora que hai categorías biberón, daquela non había nada diso, creo que se empezaba en Benxamín ou en Prebenxamín, pois con unha serie de amigos, por medio dun pai dun amigo que estaba metido na directiva da Sociedade Deportiva Ribadense, comezamos con menos idade da permitida, sen poder xogar partidos de liga nin nada, pero sí que algún torneo, e recordo con moito agarimo, con moita ilusión, porque foron anos moi bonitos, anos no que xogaba cos meus amigos de toda a vida, que a día de hoxe aínda siguen sendo, e de aí pois grazas tamén a grandes entrenadores o gran club que era o Ribadeo nese momento, pois fun crecendo pouco a pouco hasta comezar en infantil e xa no Lugo. Sí, porque chegas, cando marchas do Ribadeo para o Lugo? Infantil de segundo ano. Infantil de segundo ano. Bueno, entón xa no Ribadeo xa destacarías un pouquiño, non? Eses anos. Ten pinta, Sí, sí que... Goles a Cristo, Dani. Pois non te creas, porque, no que era fútbol 7 daquela así, pero despois o meu primeiro ano de infantil xogo máis como un mediocentro defensivo, mediocentro organizador. Recordo que eran ligas con moito nivel. Recordo que había partidos contra Viveiro, contra Burela, contra Foz, con xogadores de moito nivel. O Lugo daquelas non tiña quizáis unha canteira tan boa como ten agora, e sí que comezou naquela época o Lugo a poder coller un pouco de uns xogadores de cada equipo. Ao final, pois tiña a fortaleza e un gran adestrador como era Antonio Gómez, que foi o que me levou a mí para o Lugo, que comezou a ver partidos de equipos un pouco máis humildes da zona de Lugo, e empezou a levar un pouco todo para facer que a canteira do Lugo crecera. Na Mariña Lucense, a bo nivel na Mariña Lucense. Sí, recordo partidos contra o Burela de Julio Delgado, de Pablo Costa, partidos contra o Viveiro de Fede Varela, de Juanjo Coello, de moita xente de moito nivel, cos que despois compartín vestiario na selección galega, por exemplo, con Julio e con Fede, e no Lugo con moitos outros. Claro. De feito, mira, temos unha pregunta que vimos meter xa de Aitor García, supoño que che sona, que claro. De Ribadeo, veciño teu, non sei se é amigo. É amigo, foi compañeiro meu no Vilalbés, un gran tipo, un fenómeno. É bo futbolista. Bo futbolista, dende logo. No Vilalbés tiña a mala sorte de coincidir comigo, pero que llevamos a facer. Actual, anda metido agora na Sociedade Deportiva Ribadeo de responsable. Pregúntase se volverás a xogar no equipo do teu pobo despois de tanto tempo. Mándache un saúdo, crack, tal, O saúdo tamén para el, sí. Creo que é unha espiniña que teño clavada, que quero, que me gustaría. O gallá que nunha categoría boa. Están aí, Están aí loitando, pero creo que confío que teñen un bo equipo e seguro que van seguir adiante. É claro que me gustaría, agora mesmo vexo complicado,
máis que nada porque estou a 2 horas de ali, pero bueno, sí que nun futuro pois é un sitio ao que quero volver. E despois deste paso inicial pola canteira do Ribadeo, fichas polo Lugo, como dicías, en infantís. Que recordos tes da túa chegada a Lugo? O sea, como foron as primeiras sensacións? Como se deu a fichaxe aquela? Como foi todo isto? Pois un pouco, como che comentaba antes, o adestrador naquel momento dos infantís do Lugo era Antonio Gómez, que actualmente creo que está de axudante na residencia ou por aí andaba nestes últimos anos. De vez en cando ainda falamos, pero xa non temos tanto contacto. E o que fixo foi ir xuntando un pouco os mellores xogadores, por así decirlo, da zona de Lugo, ir xuntando. Ao final fichou en Vilalba, fichou a xente de outros equipos de barrios de Lugo, a xente da Mariña, dende Ribadeo, creo que íbamos, que non me acordo moi ben, pero que o primeiro ano creo que íbamos 5 ou 6 xogadores ali a Lugo. Levábanos, bueno, meu pai que nese ano xa estaba xubilado, o pai de outro amigo tamén, porque tiñamos, creo que eran os únicos que tiñan coche de 7 plazas, entonces eran os que nos podían levar. E ao final, pois, era un salto de nivel, era un salto, bueno, ao final estábamos os que podíamos ser os mellores xogadores un pouco da zona de Lugo e sí que había moita competencia, había un gran equipo. O nivel obviamente da liga xa era maior porque era unha liga gallega que viñamos de xogar en ligas locais, pero a verdade é que bueno, que fixen grandes amigos nesa época en Lugo, que aínda a día de hoxe, pois, cando os vexo ou cando xogamos en contra, pois, guardamos moi bons recordos. Por exemplo, algún que sea así un fenómeno, falábamos antes de Queco Vilariño, por exemplo, bueno. Con Queco, por exemplo, pois eso, chego ali ese primeiro ano, fago moi boas migas con ele é de moi preto de Lugo, de Láncara, e si que había días que, bueno, que se tiñamos un adestramento venres e o partido sábado, pois quedaba ali na súa casa, sempre tanto el como a súa familia, bueno, comigo portáronse moi ben, e si que lle gardo un gran recordo a Queco, pero bueno, como el Marcos, Julio, Cedrón, ao final fixemos un grupo de xente, bueno, que votamos case 8 anos ali xuntos, e dos que despois, pois, aínda en algunha sesión que tivemos de senior, pois, aínda coincidimos. E despois tamén, bueno, xa falaremos, pero chegas a debutar co primeiro equipo do Lugo, tal, entrenas con eles. Que recordos tes daquele equipo de Lugo? O sea, claro, porque ao final... Segunda división. Un equipo que estaba onde estaba en segunda división, con grandes xogadores. Como era para ti estar ali no medio deles? Sí, a ver, recordo que o Lugo por esa época non tiña filial ao uso, entonces os xogadores que pasaban de xuvenil xa non quedaban, non permanecían na entidade como tal, entonces o Lugo cando tiña que tirar de algún canteirán, pois era do xuvenil. A verdade é que, bueno, o xuvenil do Lugo esos anos era un bo xuvenil, éramos un equipo que soía quedar media tabla para arriba en división de honra xuvenil, e ao final, pois, chamábanos para adestrar. Eu creo que dende xuvenil de primeiro ano xa prácticamente a diario adestraba co primeiro equipo, igual que Julio, igual que Queco, e ao final, pois, é un mundo totalmente aparte. Coincides con xente que por talento son xogadores que marcan as diferencias en fútbol profesional, e ti con 15, 16 anos velos a diario, pois aprendes moito, encima xente moi cercana que o vestiario nos acolleu moi ben, e nese caso, pois creo que foi unha experiencia moi bonita para aprender, para disfrutar do fútbol e para ao final gañar amistades que perduran no tempo. Temos aquí unha lista de compañeiros totalmente espectacular. O sea, José Juan, Manu, de Coz, David López, Pita, Sebani, Leone...
Iriome, Pablo Caballero. O sea, é que están os tres clásicos, o Pita, Seoane e Iriome estaban xa aí, Alguén que che sorprendera así, algún xogador do Lugo co que te quedaras ti daquela, Pablo que Caballero. joder, este sí que... Personalmente eu con Manu e con Pita tivo moi boa relación, pois porque eles no seu momento no Lugo non vivían tampouco en Lugo, Pita vivía en Coruña e Manu vivía en Ourense, entonces na pretempada quedábamos, eu como iba desde Ribadeo, a pretempada, pois doble sesión, sempre un pouco de... hai que buscar un momento para descansar, e máis con esa idade que non estás acostumado, pois quedábamos ali nunha residencia en Lugo, e ao final, pois eso, con 16 anos, estar compartindo mesa, estar compartindo descanso, estar falando todo o día con emblemas, porque ao final eran emblemas, para min eran como ídolos do Lugo, como eran Pita e Manu neste caso, pois sí que me fixeron a adaptación moi fácil, sí que entrei moi ben no vestiario, despois con xente como Iago Díaz, co que era un pouco ídolo local. Había que seguir os seus pasos. Efectivamente, claro. sí que me acolleron moi ben. Despois, pois, futbolísticamente, por talento, aí podría engadir a moitos máis. Jonathan Valle, creo que era un tío que o que facía no campo non era normal, non era dunha categoría era dun top de primeira división. Recordo tamén Pablo Caballero, Renela, Aganzo definindo, ao final, pois eso, con 17, 16 anos que te poñen a facer unhas definicións, compartes con Aganzo que viña de gañar unha Champions con Madrid, de Pablo Caballero que viña de ser un dianteiro de primeirísimo nivel, Renela que despois xogou no Betis. Sí. Aí ou aprendes ou aprendes. Aprendiches, aprendiches. Bueno, algo podía aprender algo máis, pero... O sea, e que recordas de non sei, algunha vivencia en concreto, de algún adestramento, de algunha vivencia con algún destes futbolistas? Non sei como vives esos anos ali en Lugo, porque debutas fútbol profesional sendo xuvenil de segundo ano, non? Que nos falábamos antes. Sí, debuto Copa do Rei contra o Recreativo de Huelva, final con nervios, ese momento sempre se toma con nervios, eres un chaval xoven que ves de xogar no xuvenil, que tampouco, por moito que leves adestrando, pois vas a un contexto dun estadio mítico, xogar contra o decano do fútbol español. É complicado, pero sí que eso, que ao final os pesos pesados do vestiario do Lugo nese momento, pois como decía, colleronme moi ben, animábame en todo, e creo que se fixo bastante ben. E despois o día a día era moi fácil con eles. É que falábase moito, non? Que unha vez se marchasen Pita, Seoane, Iriome, o Lugo, e mira ti. Pero bueno, que che iba a dicir? Quen estaba de adestrador naquel momento? É un clásico, non? Coincido con Quique Setién nesa época, e despois máis adiante os seguintes anos con Luis César, con Luis Milla, eu creo que xa ninguén máis, porque despois xa... Cal era o que máis che... non sei... que máis te gustaba? Eran moi distintos, non? Supoño. A ver, Setién era algo fora do normal, que eu vío xa os adestramentos, o nivel de balón se iba a unha velocidade que, en certo modo tamén era por xogadores que tiñan ese pé que eran moi bons, pero que a verdade é que os adestramentos, as posesións despois repetidas noutros equipos e quizáis con máis nivel, pois non iba o balón igual. Entonces creo que hai que darlle a súa importancia a Setién no Lugo, creo que foi primordial para que o Lugo crecera, no que a min me respeta, creo que comigo sempre tivo un moi bo trato. Falaba moito contigo? Sí, ao final eu tamén tiña nesa época moi boa relación co seu fillo, xogábamos xuntos con Laro, éramos dos que subíamos a adestrar, e sí que era un adestrador que se preocupaba, que intentaba que melloraras, que lle gustaba que traballaras, que deras todo, e creo que iso o cumplía, e despois, pois, todo o que poidera mellorar sempre estaba para decirmo. Claro, e a nivel de ti, a nivel persoal un pouco, debutas en
en fútbol profesional fora en segundo ano de xuvenil. Sí, Copa do Rei, aparte. Que Claro, non hai que pensas ti a nivel cos teus pais, por exemplo, que falas, estás mirando o fútbol profesional, xa dis, joder, estou aquí, ollo que podo chegar, ou tómalo en plan, bueno, bien, pero vou seguir o meu camiño tamén. A ver, tonto non eres, e si que ves ves que eres xoven, que estás nunha situación privilexiada, que, bueno, que ao final nesa época sí que compartía vestiario, pois mesmo na selección galega con xogadores de grandísimo nivel, con Bicho, con Fede, con Brais Méndez. Eran xogadores que nese momento, salvo Bicho, tampouco estaban nese fútbol profesionales. Sin embargo, pois eu, Queco, sí que estábamos xa moito máis preto de chegar. Ao final, creo que meus pais sempre o tiveron moi claro, querían que eu estudara, que o fútbol, ao final son decisións, estar no momento correcto. Moitas veces, pois, a xente o consigue, outras, pois, queda sen esa sorte. Neste caso, pois, eu, de estar tan preto, pois, ao final, se non fora por seguir estudiando, pois, seguramente tampouco podría estar agora ligado ao fútbol como estou. Entonces, creo que nese aspecto meus pais sempre mo inculcaron, sempre tentaron que eu seguira estudiando e tampouco me arrepinto de non haber chegado como quizás moita xente pensaba que podía chegar. Igual, aínda que te centraras únicamente en eso, tampouco chegarías. Sí, por eso mesmo, que ao final son decisións, estar no momento correcto. Compartín eso, vestiario con xente moi boa que non chegou, con xente quizás que parecía que non ia chegar e está agora no primeiro nivel. Entonces eso é ter sorte, estar no momento e no lugar adecuado e tampouco é moito máis. Hai algún xogador, vouche preguntar dous, un que coñeceras desta época, mellor que viras que ao final que chegou, que está aí e que che sorprende que chegara aí porque non lle vías o nivel ese, e despois un caso ao revés tamén, se hai de alguén que dicías ti, joder, este tío vai chegar seguro que sai. Pois mira, caso ao revés, eu recordo, xa por non falar tanto de Queco, pero Tomás Abelleira, eu recordo joder, tío, compartir selección con el a sub-16 e ver que era un xogador diferente, que era un xogador que se ría da xente, que ao final xogaba para divertirse, que era superior ao resto, e ao final pois estamos compartindo terceira este ano. E despois alguén que parecera que non ia, pero que chegou con moito traballo, hai que non é rajar, é simplemente decir, joder, por cualidades que pasa. Sí, non voluntarioso, que están aí. Sí, pois aí, a ver, compartir vestiario con algúns de que... Falábamos antes, por exemplo, fora de cámara, un dianteiro suplente teu. Sí, o caso de Miguel podese dicir. Ao final, cando eu chego a Valladolid, eu vou como dianteiro titular, xogo as 9 primeiras xornadas. Miguel creo que non ten poucos minutos, a min expúlsame o partido contra o Atlético de Madrid B, e no seguinte partido creo que el empeza a marcar e ao final el empeza a xogar de dianteiro e a min mandan para a banda dereita. Entonces, é o que che digo, é estar no momento xusto e ter esa sorte e facer os números cando hai que facelos, cando estás no punto de mira. Falamos de Miguel de la Fuente, actual dianteiro do Leganés, que está en primeira división, non é pouco cabrón. No. Pero talento tiña, pero sí que é verdad que nesa tempada pois comeza sendo suplente. Porque é complicado tedes os dianteiros sempre tamén, porque dependedes do gol, claro, totalmente, o mellor noutra posición do campo, pois non sei, non necesitas tanto. Números, non? Sendo dianteiro, como non marques goles. Sí, ao final a min é algo que me leva perxudicando toda a vida. Eu cando xogaba no Lugo, pois hasta en xuvenil tampouco era un dianteiro que marcara máis de 10 goles na división de honra. Era un xogador que sí, moi bon, que toda a xente decía que bon é, pero faltalle gol. Claro, é que iso que lle pasa aos dianteiros, Giroud, Benzema, tense criticado xente así por falta de gol. Despois a Benzema sobraban, pero aínda así con todo isto, ti podes decir que non o di moita xente. Debutaches en segunda división, xogaches 81 minutazos contra o Albacete, no Anxo Carro. Como recordas ese día? Imagino que estaba aí toda a túa familia na grada, non? Sí, recordo
recordo que bueno, que o Lugo xa estaba salvado, eu ao final pois levaba esa tempada xogo en Copa do Rei contra o Alcorcón, pasamos de ronda, despois tócanos o Betis, ali non xogo ningún minuto. Eu creo que un pouco tamén por premio e por haber adestrado todo o ano, por ser un máis, se te dame a oportunidade de xogar titular ese partido contra o Albacete. O último partido de Liga era mellor non xogalo porque foi aquel do Girona co gol de Pablo Caballero. Tampouco quería estar polo medio, non vai a ser. Sí que é verdad que o recordo con moita ilusión. Ao final foi un premio a todo o traballo feito, a todos os adestramentos co Lugo, e si, con toda a familia os meus amigos na grada, pois disfrutando tamén do momento. Pregúntanos aquí tamén, Rodri Fernández 290, a modo de conclusión, que tal foi a experiencia deportiva en Lugo? Imagino que, nunha palabra, como definirías, Dani? É complicado de definir, pero eu creo que a miña época en Lugo é difícil de entender porque voto moitos anos ali, xusto cando paso de juvenil a senior e o cambio de directiva, entonces ali pois parece que o que había antes xa non vale tanto a pena. Entonces teñome que buscar un pouco o de sair a xogar fora cedido. Entonces nunha palabra, pois diría que un pouco rocambolesca. O sea, ti non saques fastidiuche a carreira? No, vamos a decir eso porque ao final cada un é consecuente dos seus actos e creo que ao final ti tamén cando chegas a un sitio e ves que algo, que hai algo que está ali, como era eu nese caso, que se lle daba bola nese aspecto, que se creía que podía ser un xogador de futuro, pois ti se chegas ali como nova directiva, pois quizás seguir dándolle minutos a esa xente, pois non vai ser un premio ou non creen que sexa algo que ti descubreche, entonces pois tentarán buscar outras alternativas, pero orgullo, Sí. Orgullo. E despois, ese paso. Paso ao ano seguinte, con 19 anos, temporada 2015-2016, prodúcese un pequeno éxodo de xogadores do Lugo, que dis cara aos Somozas. Xa en segunda B, que recordas deste cambio de aires? Vas cedido aos Somozas? Sí, recordo que, nesa pretempada co Lugo cando cambio de directiva, chega Antonio Otero como director deportivo, Luis Milla como adestrador. Eu creo e penso que non vou ter minutos, pero, dende a directiva e dende o adestrador que viña de categorías inferiores da selección creen que teño potencial, que vou ser, que vou contar con minutos en segunda división e non queren que salga cedido nun convenio que tiñan co Somozas, no que, sí que saíran cedidos Mario Barco, Leuco. Eu, estou ata decembro ali sen ter participación. Ao final recordo de estar adestrando moitas veces de comodín, moitas veces por fora, así que xa cando chega decembro xa digo que creo que o mellor para seguir formándome é sair a segunda vez. O Mozas nese momento tiña un grandísimo equipo, estaba facendo as cousas moi ben, e Stili dende o primeiro momento tamén me quería, e chego ali sendo xoven, con moi pouca experiencia nunha segunda vez moi dura, e ao final pois conto con bastantes minutos para haber chegado en decembro. Un ano e medio estás ali, a segunda tempada quizáis mellor que a primeira con máis minutos, pero sin embargo o equipo é o ano do descenso, non? Sí, o equipo é un equipo que cambia totalmente, que non recordo aínda que quedábamos Antonio, central que está agora no Silva, eu, Queco, Pablo Antas e Baleato, e pouco a xente máis. De feito, Pablo Antas e Baleato están lesionados moitísimo tempo, e ata hai un partido que eu con 19 anos contra o Pontevedra son capitán. Entonces, sí que é complicado cando eres tan xoven, cando aínda non tes esa experiencia, porque a segunda vez de antes era unha categoría moi dura, con rivales clásicos, con moito nivel de xogadores, e sí que
bueno, que a tempada non sai como esperábamos e ao final pois descendemos, creo que bueno, xustamente pois se descende. Facíamoslle unha pregunta parecida a Antonio Vicente outro día, que diferencia ves entre a segunda B de antes e a primeira federación de agora? Con a primeira federación pois non che sei decir porque non a vivín de dentro como xogador. Pero con a segunda ref actual sí que hai moitísima diferencia. Ao final, creo que o nivel que había antes de segunda B xa só de equipos, xa só de presupostos, de xogadores, de profesionalidade, de rivais. Recordo partidos moi duros, partidos con moita loita, pero tamén con moita calidade individual de moitos xogadores. Entón, eu creo que pode... Non che sei decir porque non o vivín eso dende dentro a primeira federación, pero creo que son unha categoría moi parexa. Bueno, ainda así, o equipo descende, pero ti non te... Bueno, teu nivel pois dá pa segunda B, ti sigues en segunda B. En que momento te desvinculas do Lugo? Non sei se xa estabas desvinculado, fichas polo Cerceda. No, aí ata Cerceda sigo cedido do Lugo, só que, bueno, Lugo era un paso de un mes na pretempada, os anos de Somozas, hasta ir ata... bueno, cedido a Somozas, e no ano de Cerceda sí que xa non nin me presento a pretempada, xa non queren que nin me presente a pretempada, e xa directamente xa... En Lugo? Sí, xa marchamos co... Tiñes contrato profesional? Sí, tiña contrato xa dende, bueno, xuvenil de segundo ano, creo que firmo 5 ou 6 anos. E aí, xusto cando remataba o anterior ano, o último ano de sub-23. Realmente, se penso xa un pouco, non sei, un equipo como Lugo foi un xogador que debutou eso sendo xuvenil, co primeiro equipo, que está xogando en segunda B e tal, non sei, é un pouco... Bueno, é o que comentábamos, non? A ver, ao final o Lugo pois cambiou moito neses anos, fichou xogadores con moitísimo nivel. Eu recordo o ano de Luis Milla na pretempada, bueno, durante ese ata decembro que estiven ali eran os tres dianteiros, eran Pablo Caballero, Jonathan Pereira e eu. Al final, Jonathan Pereira viña de xogar Europa League 2 anos antes. Entón, eu entendo tamén que non se lle dé oportunidades a xente xoven cando, bueno, neste caso Luis Milla que acaba de chegar, pois obviamente xogarte todo por un rapaz é complicado. Anteriormente, pois Setién sí que xa tiña moita máis peso no Lugo, tiña, bueno, vía as cousas e vía a canteira do Lugo con moita máis perspectiva, e sí que, bueno, apostou por Iago Díaz, chegou a apostar por min, por Queco, por Julio. E nos seguintes anos sí que non se fixo tanto. Despois nese Cerceda, que tal? Porque había moi bo equipo, ti destacas a nivel persoal porque anotas 12 goles e xogas moi ben, Dani. A ver, ese ano que? Porque tamén eso, tes 21 anos, a putada de que descendedes, parece que estás perseguido por unha meiga, pero... É cun equipazo sí. Que recordas? Porque había algún futbolista... É un ano que comeza moi ben, creo que na xornada 5 ou 6... Creo que habíamos perdido un partido, gañáramos o resto, íbamos líderes, pero, bueno, lesionanse na mesma xornada os dous centrales titulares, que eran Pablo Agulló e Uxío Marcos. Estaba Soto por aí tamén. Estaba Soto tamén, xogamos con 5 defensas, a verdade que tiñamos un equipo moi xoven, pero de xente con moito talento, e que, bueno, nese momento estábamos a sair as cousas moi ben. Despois comezamos con, bueno, esa mala sorte de lesións, encadenamos unhas cantas derrotas, e a partir de decembro xa o convenio Lugo-Cerceda xa había impagos, xa había cousas un pouco estranas, que bueno, que cando estás abaixo pois non fan que a situación mellore. E ao final, pois, descenso tamén pois moi claro, porque ao final había xogadores que non tiñan nin para gasolina de ir a adestrar, entón adestrábamos un ou dous días a semana, e eso en segunda vez pois non o podes permitir. No medio do campo, Quique Pérez e Hugo Rama, ou algo así. Sí, no medio do campo, equipo. Dos xogadores que agora mesmo pois son liga de fútbol profesional. Obviamente, pois éramos xóvenes, bueno, Quique é un ano menos que a min e Hugo é da miña mesma idade, éramos xoves para estar eso nunha segunda B na que había moito nivel,
Pero bueno, creo que a todos nos viu moi ben ese paso por Cerceda para tamén para ver a realidade de, bueno, de estar sen cobrar, de ver que aínda que sexa xoven, porque nese caso viñamos todos de ser promesas, por así decirlo, de que hai xente moi boa con, bueno, xogando en segunda B, e creo que nos viu moi ben a todos. Foi un ano prolífico para ti en canto a goles, pero tamén en canto a tarxetas. Xogabas enfadado por había impagos do Lugo e decía, no, pero sempre mo dicen que bueno, fun un xogador que neses primeiros anos tiña moita enerxía, que quizás iba moito ao límite, nada comparado con agora, que agora parece que xa me din que nin defendo, pero sí que nesa época pois iba un pouco máis revolucionado, cousas que, bueno, que se aprenden. É que pregunta Queco Vilariño, que di, que se sinte ao ser dianteiro, 14 amarelas e 2 sobremeñas esa tempada co Cerceda. Sí, eu creo que é récord para alguén que xoga arriba. Repartías. Pero eras ademais protestón, dabas ou eres tamén... Pois eu diría que nese ano xusto non foron por protestar, foron todas por chegar tarde. Chegar tarde ou alguna de dar aposta, en plan... Alguna tamén, pero bueno, eso non se pode... Hostia, as dúas rojas, cuidado, Sí. E bueno, pregunta aí tamén... Sí, pregunta tamén Dami 27988 cales foron os motivos da desaparición do club e se chegastes a cobrar as débedas que vos... Sí, máis que nada o das débedas, non? Porque a desaparición, bueno, máis ou menos... Sí, a ver, eu neste caso tiña a sorte de aínda estar cedido polo Lugo, entonces, bueno, pues pagou todo o Lugo e non houve máis problema. E os meus compañeiros, pois, gracias a AFE, que bueno, que dende aquí pois tamén agradecer porque fan un gran traballo para todos os futbolistas, pois sí que poideron cobrar. Que ten que ser unha situación durísima esa, por exemplo, aparte, ves eso, que o equipo non gana, que pasan os meses, sigue sin cobrar, o sea, sí, como... eu recordo eso, xente que ao final que viña de xogar en segunda B, de estar noutros sitios, que bueno, que ao final o soldo de segunda B non che dá quizáis para en xente así xoven para ter moito diñeiro ahorrado, xente que que viña de fora, que vivía en Coruña, que estaba pagando o seu piso, que tiveron que deixar de pagar o piso, que fixemos algunha cena de despedida cando xa nos íamos a separar e que tivemos que pagar o prato a algúns xogadores porque non había, o sea, porque cando había compañeiros que vivían ao día que non tiñan a sorte de poder ter algo de diñeiro ahorrado e ao final pásalo mal porque ves que están sufrindo, ves que están lexos da casa e que as cousas non están saindo ben. Claro. Bueno, despois das un paso interesante que vas a Valladolid. Decíanos antes que facías a pretempada co primeiro equipo, non? Podes nos contar un pouco como se dá a fichaxe, que tal por Valladolid? Pois o ano de Cerceda, como dis, pois a nivel goleador sí que fago uns díxitos decentes e esa é a minha oportunidade de fichar polo Valladolid. Tiña outras propostas de algúns outros equipos, pero creo que a cousa de que fora un filial, de que relativamente estivera tamén cerca e de que o seu primeiro equipo estivera en primeira división, pois chamame moito a atención e tampouco dudei cando supen que había ese interese, pois fun o primeiro en aceptalo. Encima o adestrador xa me chamou tamén moi rápido para intentar convencerme. Quen era o adestrador? Era Miguel Rivera, famoso por un vídeo contra o Rápido de Bouzas cagándose en todo. Non sei se... É verdad, sí, vale. Eu non me dou conta, pero... É un tío con moita mão dura, pero que tiña as cousas moi claras, que quizás non era un adestrador ao uso dun filial, pero que creo que a todos nos veu moi ben para gañar experiencia na categoría e ser un equipo que quizás non fixemos as cousas como se esperaba por talento dos xogadores, pero que conseguimos salvarnos. Non estuvo mal, que sí que tiñas compañeiros que falábamos antes tamén que moitos chegaron a élite, que deume curiosidade que estaba Dallison nese equipo, que está ahora petando no Pontevedra, pero bueno, estaba Salisú, estaba, non sei, El Acen, bueno,
Alberto Gil, sí. bueno, Miguel Algún de la que Fuente, recordes ti falamos que antes. dixeras, este vai chegar seguro. Salisu era xa unha bestia parda. Salisu, eu recordo que bueno, o primeiro contacto que teño con Salisu é na pretempada co primeiro equipo. El dende ali xa se queda a adestrar sempre co primeiro equipo, baixaba 1 ou 2 días a semana con nós para ir ao partido, pero era un Bestia parda. era un animal, sí, era un tío que no corpo a corpo era imposible levalo, era un, polo que comentaban ali, era un tío que, un xogador que dun ano para outro que cambiou físicamente moito, que se puxo moi forte, que encima era zurdo, que, bueno, al final creo que era un xogador polo que eu xa creía que se iban pagar burradas, e así foi. Algo máis que recordes en plan esa tempada en Valladolid, que tal foi a aclimatación, bueno, un pouco nivel. Ben, ao final si que era un filial, pois como decía, non moi ao uso, porque tiñamos algún xogador por encima dos 23 anos, e recordo que, bueno, que fixemos ali un grupo moi bon. Eu xa, bueno, coñecía a Quique da etapa en Cerceda, éramos veciños ali en Valladolid, quedábamos todas as tardes para ir ao gimnasio, para tomar algo, e bueno, ali sí que a verdade é que fixemos un gran grupo con outros xogadores, como pode ser Jaime, Cuqui, Guille Vallejo, que está agora de porteiro no Ceuta, e tiñamos un equipo que eu creo que era moi bo, e que agora se está vendo que a maioría destes xogadores pois están en fútbol profesional. Non sei se ti naquele momento biches cerca o fútbol profesional, dar o salto. Outra vez. En primeira división. É que, claro, tú échelo Creo cerca un par de veces. que o vin máis cerca ou máis preto no Lugo. Ali sí que xa dende o primeiro momento vin que non me estaban a sair as cousas a nivel goleador. Sei que os dianteiros vivían do gol, sabía que era moi importante para o equipo, porque así mo demostraba o adestrador, porque Xogaches, un titular indiscutible, xoguei gran parte dos minutos, pero sí que, bueno, a nivel goleador ata a segunda volta non marquei un gol. Entonces xa ves que bueno, que eu teu último ano de sub-23, que tiña un ano firmado ali só, e que o máis normal é que non me fora a quedar. Entón eu creo que a miña, bueno, creo que o tive máis cerca no Lugo. E despois volves xa a Galicia, falábamos antes, esa volta a Galicia xa a terceira, e vas a Unión a de Ourense. Non sei, por que esa volta e que tal por ali, porque a afición de Ourense Por que ¿no? Ourense, a de Ourense? Pois mira, saio do Valladolid, quero voltar a Galicia, quero, bueno, por temas persoais quero estar aquí preto, e bueno, ao final era o último ano, bueno, o meu primer ano que non era sub-23, polo que Celta B xa era imposible aquí en Galicia, e Racing de Ferrol tiña un proxecto moi bon, e despois creo que estaba Coruxo, que tampouco houve un acercamento entre as dúas partes moi bo. Entonces, esperando ata o final, pois xa se había movido bastante o mercado de terceira, e aparece a opción de Ourense, que polo que eu estaba buscando era moi bo, porque era un equipo con nome, un equipo que quería facer as cousas ben, que viña de ascender ano a ano, que tiñamos un equipazo, e que para min seguir estudiando en Lugo quedábame pois a 1 hora, e podíase permitir. Mira, pregunta Bolo Couto, Bolo_Couto, volverás a de Ourense? Quedouche vos sabor de boca, afición espectacular, non? Creo que quedoume mal sabor de boca a min con eles, porque eu, bueno, pois como comentas, bueno, ao final fun un xogador que viña con a vitola de ser importante, de vir de moitos anos en segunda B. Na xornada 6 lesionome nun adestramento isquio, volvo a adestrar, volvo a recaer, e creo que ata a segunda volta, 2 partidos antes de que parara polo COVID, non volvo a xogar. Claro. Xusto para polo COVID, cando eu estou voltando da lesión, xa me estou encontrando mellor, cando o equipo parecía, porque viñamos de gañar en San Lázaro, que se podía meter no playoff, para todo polo COVID, pero sí que, bueno, Ourense gardo un gran recordo, xogar no Couto era un espectáculo,
como vive ali a xente o fútbol, pois sí que gardo un gran recordo e creo que estou en débeda con eles. O sea que vas volver. Agora mesmo pois Tens que volver a moitos sitios, a Ribadeo tamén, non sei se me dará tempo para todo, pero bueno, sí Gardas bo recordo. Sí, gardo moi bon recordo. E despois xa paso a Vilalba. Sí, chegas ao Racing Vilalbés con 24 anos e compartes dianteira, bueno, espectacular, non? Cun cuadrado é Santi Gegundi, que están a BBC, a MSN, e esta casi espectacular, non? Sí. Xogas titular, a maioría, marcas 5 goles, como recordas este ano en... Bueno, os 2 anos, Estos dos porque o segundo ano, cuidado. O segundo ano, sí, que foi... Aí metes tralla, Sí, ao final, pois eso, parase a liga polo COVID, eu, bueno, remato a miña carreira universitaria, entón, bueno, pois xa estou un pouco máis liberado. Sí. Dende o primeiro momento, Simón chámame todos os días. Todos os días. Pesado, Simón. Pesado, Simón, para firmar ali, e bueno, tamén eso, sentirte importante, sentir que te queren, sentir que, bueno, Simón ao final pois era un adestrador xoven que quería crecer, que quería facer que o Vilalbés crecera. E bueno, ese proxecto a min gustoume, compartía pois eso, vestiario con xente que coñecía e que tiña un gran nivel, e creín que era a mellor opción. Incluso, o sea, en segunda tempada que chegas a 14 goles en terceira, recital, mellor xogador da categoría por a AFE. Quen cho deu? Bueno, pouco que decir, eso lévache ao... Foi este ano que xa... Mente do medio campo, contra o Viveiro. Sí, un golazo. Que a perna esquerda, Correcto, con destro. Que animal, eu recordo que iso todo golazos, tío. E despois, esa tempada lévache a xogar no Bergantiños. Non sei se tiveches ofertas máis guapas ou dixeches, Bergantiños, perfecto en segunda ref. Nada, esa tempada co Vilalbés comezo moi ben, creo que se levaba 8 goles xa na primeira volta, ou 9 goles na primeira volta, e sí que xa me chama Lemos en decembro para ir ao Bergantiños, pero bueno, o Vilalbés nese momento entendendo que, bueno, que eu era un xogador importante, que estábamos pelexando por entrar en playoff, non me deixa sair, entonces, bueno, pois prácticamente xa se firma o fichaxe para a seguinte tempada. O sea que querías que ascendese o Bergantiños, Non, porque xa estaba en segunda. O Bergantiños xa estaba o Bergantiños xa está en segunda federación, e o ano que bueno, que fan un gran ano que casi entran en playoff. É verdade. E despois en que tal en Carballo? Carballo tamén é un dos sitios que lle teño moito cariño, que me deu moita pena de deixar este ano. Ao final é un equipo moi ben dirixido, creo que ten a sorte de ter a Chano ali, que é un fenómeno. E ao final é un equipo moi familiar, que está facendo as cousas moi ben, e que bueno, que me deu a oportunidade pois, de volver a xogar un pouco nunha categoría superior, que creo que era o que merecía nesa etapa. Sí. Temos unha pregunta de Xivado Meco. Por que non seguiches o Bergan? Pois non seguí no Bergan basicamente polo meu traballo como nutricionista. Ao final hai que poñer nunha balanza as cousas, e este ano o Bergantiños co ascenso pasaba a adestrar polas mañás, eu fui moi claro con a directiva. Eu, ao final, no que creo que estou mellor posicionado e no que creo que teño máis futuro é como nutricionista. Estando no Depor, creo que se están facendo as cousas moi ben, e que bueno, que quero estar ali, e o fútbol pois xa o vía como algo un pouco máis secundario, que obviamente mentras o poidera compaxinar, pois intentaría compaxinalo, pero basicamente foi por eso. Entón, en principio, claro, porque os equipos xa según primeira ref máis ben, canto máis hacia arriba entrenan polas mañáns, vai ser complicado ver a Dani Pedroso por cima de terceira división logo, non? Sí, eu creo que actualmente se sigo estando no Deportivo como nutricionista, así que esta porta está pechada, porque, bueno, creo e considero que a nutrición é o meu futuro, e que o fútbol, pois eso, obviamente gústame sentirme aínda futbolista e adestrar a certo nivel, pero sí que o de competir nunha categoría que sexa tan exixente, con adestramentos pola mañá, con viaxes,
e tendo que traballar agora mesmo non o vexo. Bueno, isto vai gustar aos equipos de terceira división. Seguramente, porque ahora estás no Boiro, este verán decides fichar polo equipo de Barraña. Non sei como se dá esta fichaxe, por que decides ir a Boiro, estálo petando ainda así, ainda que o equipo, bueno, falaremos ahora. Como chega esa fichaxe? Pois a fichaxe eu levo os meus 2 últimos anos vivindo en Santiago, quería algo que estivera preto, porque ao final polas mañás vou a Begondo, e polas tardes quería algo que me quedara relativamente preto, a nivel de terceira non había moitas posibilidades, ao final aquí era o Estradense, o Noia o Boiro. Chamou o Estradense, Chamou o Estradense, é un equipo que está a facer as cousas moi ben en terceira, que leva anos facendo moi ben, pero o proxecto do Boiro chamame máis a atención. Barraña, toda a xente que xogaba en Barraña decía que era, que había un ambiente espectacular, que se vive fútbol, que así o é. Que prefires, Barraña ou o Couto? Aí, ojo. É complicado, quizáis por estadio, por impoñente, sexa máis o Couto, pero a bancada de Barraña son quentes, apreta. As cruzadas. Sí, apreta. Boa xente. Mira, por exemplo, dinos aquí Rodri Fernández que quizáis o Boiro pensábamos que tiña equipo para máis. Ao mellor nun primeiro momento pois pensabades que ibades estar ao mellor na posición do Estradense. Cal era o obxectivo dos xogadores ao principio? Sí, eu cando firmo no Boiro un pouco, xogadores que xa estaban soando que podíamos fichar eran xogadores importantes da categoría, Sila, Martín Sánchez, Borja, Rei. Al final, pois, con unha base que tamén tiñan de preferente, con xogadores xoves, con moita hambre, como Prol, Regueiro, Romero, pois creo que se iba a facer un proxecto bon. Quizáis, tivemos a mala sorte da lesión de Martín, que trunca un pouco, o obxectivo do equipo, porque ao final é un xogador contrastado na categoría e que nos ia dar moito. Bo central, Moi bo central. Oxalá o recuperemos canto antes. E sí que, as miras de portas para fora non estaban postas en, como se dicía, no ascenso, pero dentro sí que creíamos que tiñamos un equipo para poder estar non no playoff, pero sí que loitando por mitad de tabla arriba. Mou poñíavos no playoff, Sí, estades fallando o equipo por equipo, moi bo equipo, xogador por xogador. Sí, que posa mirar a plantilla e sí que, somos xogadores que falando en pasado, No, un momento non me vou a retirar. Somos xogadores que tiñamos un nivel de terceira, de equipos de estar arriba. E sí que, chama un pouco a atención, pero ainda nos queda unha volta para intentar arranxar a situación. Ti andas dando nivel, que levas 8 dos 20 goles do Boiro son obra de Dani Pedrosa. Casi a metade, é unha burrada. Ollo, estás a bo nivel, Dani. Sí, eso que tampouco xoguei todo o que me gustaría, si que tive unha lesión, si que, non estiven contando todo eso, todo o que me gustaría, pero creo que a nivel goleador, pois... Medio gol por partido. Sí, están sendo números bons, esperemos que se poidan seguir dando e que canta máis xente axude a conseguir o obxectivo, pois será mellor. O obxectivo é quedarse na categoría. Sí, agora mesmo sí que creo que está claro e por onde temos que comezar. Temos aquí unha pregunta de incógnito interesante. Cantas veces recolliches a portería no adestramento? Non sei, porque imagino que por perder a algo. Non o recollerás moito, te espinto. Ningún día. Ningún día? Ningún día. Porque isto como é, o de recoller a portería, porque... No, ao final... O que perde a pachanga? No, o que perde moitas veces... Colle da portería, intento escaquearme. Vale. Que zorro, Sí, no vestuario, tantas fotos. Neso hai que ser un pouco veterano. Sí, sempre. Oye, vou ir a un sitio así de festa, mira, pregúntanos Jorge Dieste, quen é o máis festeiro de todo do Boiro? Non serás ti? Non, eu xa a festa non me vai moito. De vez en cando sí, pero... O alcohol, a nutrición... Intento evitalo no máximo posible. O máis festeiro, eu diría que Nieto. Nieto é festeiro. Algún máis? O segundo máis?
Segundo máis. Home, Saro considero que tamén é un clásico. Saro e Jimmy, os dous. Son Confirmado. clásicos. Perfecto. E despois, mira, facemos sempre a mesma pregunta a todos. 4 futbolistas da terceira que ficharías para reforzar o Boiro. Un por posición. Que non xogaras con eles. Que non xogara con Así, eles. 4 que che veñan rápido, que che Porteiro, molen. defensa media e... Pois mira, porteiro Santomé. Sabía que ibas a decir Santomé, creo. Non sei por qué. Pegábame. Polo pasado no Vilalbés, seguino moito ano pasado, creo que deu un nivel increíble. Este ano xogando contra eles pareceu un porteirazo, con moita seguridade, que non é moi normal nesta categoría ter esa templanza e ter ese saber estar, e creo que é un porteiro de moitísimo máis nivel. Defensa Ander Bellido, voume quedar. Encima marcou esta semana un bo gol. Sí. Centrocampista gustoume moito, aínda que quizáis pode xogar un pouco máis adiante, Adrián Lombao, do Viveiro. Pareceme un bo zurdo, non? peloteiro, sí. E arriba, pois... Para competir contigo. Borja Míguez, vou dicir. Non está mal. Boa parella de dianteiros, Borja Míguez e Dani Pedrosa. Aí podrías hinchar a marcar goles. Sí, a verdade que sí, Tivo non estaría oferta do mal. Boiro, Tivo oferta ao Boiro. que nos contou aquí o seu pai. Tivo oferta ao Boiro, pero non preferiu ir para Vilalba. Sí, señor. Xa para rematar, pronósticos da terceira, quen ascende? E quen descende tamén, porque Sí, sí, interesante. Que se preguntamos a Borja Rey tamén. Quen ascende? Pois eu creo que vai ascender ao de Ourense. E creo que tamén vai ascender outro galego no playoff, porque creo que, bueno, os que agora mesmo están arriba hai moi bo nivel. E cal era a outra pregunta? Quen descende, esa é importante. Quen descende, espero que nós non. O Villalonga de Tomás Abelleira. O Vilalonga a min foi un equipo que me gustou para estar onde estaba, pero bueno, que últimamente está sacando resultados, pero espero que o demos metido aí abaixo. E o Betanzos? O Betanzos creo que, bueno, está nunha situación moi complicada, creo que debería de facer moitos puntos para sair, pero bueno, ao final foi un dos rivais que nos gañou, sí. E que hai que ter o máximo respeto, porque nesta categoría, pois, calquera che pode gañar. Sí. Bueno, pasamos a... Sí, ao tema de, bueno, a túa outra profesión, non? Que antes comentabas o complicado que é, bueno, pues compaginar xa fútbol de alto nivel con un traballo como de ser nutricionista dun equipo como Deportivo. Como empezaches? O sea, xa che viña de neno isto de querer ser nutricionista, foi unha cousa que foi xurdindo? Non, é unha cousa que bueno, cando remato bacharelato, pois teño contrato no Lugo, teño que facer algunha carreira en Lugo. Magisterio, meus dous pais son profesores, non me chamaba nada. Ingeniería agrónoma e cousas así tampouco me chamaba. Veterinaria non me chamaba nada. Entonces, pois, en Lugo 5 ou 6 anos atrás habíase creado a carreira de nutrición. Falando con meus pais, creían que era unha oportunidade porque para poder seguir ligado ao fútbol, con todos, bueno, ao final contactos que se poden facer no mundo do fútbol, pois seguir ligado coa nutrición. E a verdade é que tampouco o dudei moito. Como chega a opción do Depor? Porque dixeras que o decembro do ano pasado, despois co ascenso, chegas aí. Eu nada, acabo a carreira, fago un máster de alimentación no deporte. A miña primeira etapa como nutricionista dun equipo profesional foi no Lugo, con Carlos Pita de director deportivo. Sabe que eu fago nutrición, e o Lugo nese momento queda sen nutricionista, e chámame para ali, o ano do descenso. E entonces o Lugo en primeira federación pois non quere asumir, bueno, ese custo de non é nutricionista xa. Actualmente eu creo que como interino do club non o hai, non sei se hai unha persoa externa, pero como a figura de nutricionista dentro do club non o hai. Entón, nada, xusto antes de comezar a pretempada do Lugo en primeira federación, din que non contan comigo por eso, porque hai que abaratar costes. Golpe duro ese, pa ti, ou que? No, porque creo que era algo que se podía ver que o Lugo non tiña unha, por así decirlo, unha estrutura tan firme con servizos do fútbol profesional tan instaurada como teñen outros clubes.
e ao final, pois, cando descendes a primeira federación é complicado, hai que abaratar en algún sentido, e unha das cousas fáciles pois era bueno, traballadores dese ámbito. E nada, e despois ata novembro, decembro sigo me formando, sigo facendo cursos, compaxinando co Bergantiños, e, bueno, o xefe dos servicios médicos do Deportivo foi o meu médico en Cerceda, entonces tamén coñecía que eu había estudiado nutrición, que había estado no Lugo de nutricionista, en ese momento que estaba de nutricionista no Deportivo, vaise facer un máster a Madrid e non pode estar ali no día a día. Entón, bueno, chégame a chamada dele. Non o dudas, Non o dudo, porque ao final o Depor creo que é un club histórico, que creo que sí que ten ese organigrama moi claro, que ten unha ambición, que quería crecer, e ao final pois é unha experiencia, unha oportunidade para mí moi boa. Ao final, mira como son as cousas, que chegas ao fútbol profesional e non por futbolista, senón por tal cual, e ao final pois é algo que lle teño que estar moi agradecido a toda a miña familia, a toda a xente que me axudou neso, porque eles, verdad, crían que bueno, que había que ter algo por si en verdad o fútbol non chegaba. E tían razón. Sí, claro que tiña. E que tal o día a día no Deportivo? Que tal poñelle, o sea, decir que vai comer cada un? Sí. Porque nos pregunta aquí, por exemplo, Maruco Barbaixo 89, que come Jeremai? Pois Jeremai come mesmo que todos, ao final... Que come? Que queremos saber que come? Ali temos, pois eso, unha estructura que comentaba antes, que no Lugo, pois, por exemplo, non había un comedor, non había... No Lugo, pois, os xogadores quedaban para desayunar lexos de onde adestraban. Ao final o Depor é todo o contrario. Ao final chegas ali á cidade deportiva a primeira hora, desayunan todos xuntos, fan todo o seu traballo de gimnasio, adestran e despois comen ali na cidade deportiva. Ao final os menús que obviamente eu mando, pero sí que nese aspecto, pois, para min, como para crecer como nutricionista chamado deportivo, era hostia. Mira, pregúntanos tamén Albertito 8 se o Dani futbolista farílle caso a Dani nutricionista. Supoño que sí. Boa pregunta esta. O Dani futbolista, cando Dani nutricionista empezaba a coñecer moito sobre a nutrición, bueno, moito, tampouco vou dicir que son aquí un fenómeno, pero bueno, cando xa comezaba a ter algún coñecemento de nutrición, sí que o intentaba levar a cabo, e creo que a nivel mental non me viña ben, porque sí que, bueno, intentaba facer, pois eso, o ano de Ourense, todas as lesións, sí que me rayaba bastante a cabeza, isto pode ser por isto pode ser... Ao final creo que hai que darlle moita máis espazo ao que verdadeiramente importante, que obviamente a nutrición pois é moi importante, pero bueno, sí que non lle fago todo o caso que lle debería de facer. Hai algo, algunha bebida, algún alimento que teñas prohibidísimo os xogadores do Depor? Que teñan prohibidísimos. Home, seguro que alcohol non lle recomendas aos chavales. A ver, ali no que é na cidade deportiva obviamente alcohol non hai, non hai... Molaría. Non prohibidísimo, pero algo que sexa, bueno, a ver, que o quitarías da dieta. A min a comida rápida, todo que é a comida rápida, pois creo que non é un aporte nutricional bon para un deportista. Ten sentido. Está rico Madonna, está. Sí, quen é o que máis, o que menos caso che fai? E por a contra, quen é o que dis, este sigue moito os notas que sigue os teus consellos? É unha pregunta que sí que me fan moito, que, bueno, pues toda a xente que intenta sacar un pouco do que pasa ali no vestiario. Eu para eso sí que son moi comedido e tampouco me gusta moito falar do que pasa ali. Creo que, bueno, que estar ali compartindo día a día con xente do que, bueno, que a vida deles lles interesa moita xente, pois hai que intentar manter moito a compostura e non falar moito demais. Pero, bueno, sí que, bueno, xoves ao final, pois, andan... Mella ollo, Bueno, Mella está nun proceso de aprendizaxe, que obviamente, pois, é un xogadorazo, ten un talento, ten un físico que é privilexiado, xa se ve que con 19 anos está marcando as diferencias en segunda división. Obviamente, pois, ten que seguir aprendendo,
non só no ámbito da nutrición, senón en moitos ámbitos para ser un gran deportista, pero bueno, sí que a verdade que a maioría fan caso, e nese aspecto teño, bueno, un vestiario moi sano. Da minoría non podemos saber nada, entón. Esa minoría que... E crees que o mundo do fútbol está educado nutricionalmente falando? Porque fai 10 anos ou así, a figura do nutricionista, ou 15 anos, o mellor... Notase moito cambio. Eu recordo que cando estaba de xogador no Lugo, todo que podía falarse de nutrición era por medio do médico, pero que tampouco eran consellos moi actualizados. Sí que nos últimos anos, e cando xa vou a Valladolid, ali xa hai figura do nutricionista, Fernando, que agora, bueno, ainda manteño de vez en cando algunha conversa, porque tamén me axudou moito nese aspecto. E agora sí que actualmente xa vas, bueno, ves os partidos de fútbol, ves o nutricionista ali antes bueno, agora que se meten as cámaras ali no vestiario, xa ves o nutricionista ali dándolle bebidas, geles, barritas aos xogadores, e creo que neso se está gañando, e que ao final, pois, o fútbol está cambiando moito nestes últimos anos, cada vez o calendario é moitísimo máis exixente, a nivel físico os xogadores exprémense ao máximo, e é necesaria esa figura para poder mellorar o rendemento. Claro, porque ti, por exemplo, ves un partido do Depor, e si ves, o sea, ti podes, en función do que pase no terreo de xogo, podes dicir, este tío fai máis falta isto, fai menos falta... A ver, sí que é verdade que actualmente no fútbol profesional en moitos medios hai, a nivel de GPS, pois vese a diferencia de este xogador corre tantos metros de alta intensidade ou corre tanta distancia nun partido, ou se non ocorreu, porque sería, obviamente, o fútbol tamén cambia moito xogar contra un Elche que xogar contra un equipo que quizáis pode estar máis encerrado, pero sí que se teñen en conta esas variables para saber que pasa, para saber se en verdad non tiña esa enerxía para poder facer eses números, ou porque simplemente era unha cuestión que non ten nada que ver con a nutrición. Ti crees que en algún momento da túa carreira acusaches unha mala nutrición como futbolista? Non, creo que non. Oye, Jeremai sí que o noto máis forte, ahora sin coñas. En plan, neste último período, estes últimos 2 anos, noto que está como máis, sabes, máis cachas, máis rápido incluso, sí, e notase. Jeremai é un deses xogadores, como comentaba antes, que ao final, cando eres tan xoven, cando bueno, sales, tes un talento descomunal, porque ten un talento descomunal, el vese que bueno, que ao final con xente da súa idade que era moi superior. Cando chegas a un nivel como pode ser a segunda división, pois todo está moi controlado, hai xente que físicamente, xente que ven con experiencia de xogar en primeira división moitísimos anos, ao final hai que toca dar un clic na cabeza, toca ser moito máis profesional, e creo que Jeremai pois é un exemplo de que este ano está a facer as cousas moi ben, de que ao final pois está vendo no campo. Ti non te metes a xogar con nos adestramentos ou así, ou notas moito cambio de nivel realmente? Sí, home, agora mesmo sí que a nivel de ritmo de balón, que obviamente non estou para eso. Un par de goles. Que tal o este que ficharon? O Buldini, bueno, mellor Pedrosa. Buldini ou Pedrosa, que, ollo, podría estar aí. Son xogadores que teñen unha trayectoria moi boa en Liga de Fútbol Profesional, que están aí por méritos propios, e que obviamente pois teñen o nivel para estar no Deportivo. O sea, co teu tiro non lle metes a Elton igualmente, ou algún sí que lle casca. Algún día sí que tiven que facer algunha tarefa así de cando o adestrador de porteiros pide axuda para ver as salidas do porteiro algunha vez, non está mal. A portería faise pequena. Pero non está mal a axuda tampouco, non todos os nutricionistas xogan en terceira división. Eso é verdade. Debutaron en segunda división. Eso é verdade. Bueno, pasamos ás preguntas clásicas xa para ir pechando, que falamos xa moitas cousas. Pasamos. Facemos, non sei se as coñeces, a primeira e a mítica de cal é o animal máis forte ao que lle gañarías unha loita vida ou morte, sin armas, unha habitación pechada. Que esta teño que volver ao principio, cando falaba de Ribadeo, teño un grupo, teño un grupo cos meus amigos de Ribadeo. Un grupo en Instagram e un grupo en WhatsApp. Eu non o leo moito,
pero... Vida xetreada. Vida xetreada e tampouco as conversas que hai tampouco me interesan moito. Pero unha desas... Nos pasa, non sei. Claro, unha desas é a de... Bueno, vídeos de loitas entre animais, que engañaría a quen. Entón, outro día dixen, xa mandei un WhatsApp polo grupo e dixen, mira, vou a un podcast no que unha das preguntas clásicas é a que animal lle gañaría. Necesito axuda. E xa me din xa, bibliografía e todo, xa me empezan a mandar vídeos. Según un boxeador, polo que me mandaron, diría que o máximo animal que lle gañaría sería un pastor alemán. No, un boxeador profesional. Entonces eu, pois non sei. Algo... Humilde o boxeador, Sí, entonces eu... Bueno, claro. Pero eu, se o teño que decir, diría un can máis pequeno. Unha galiña, Unha galiña. Dani, ti estás forte pola nutrición, vas a gimnasio cos xogadores do Depor. Eu diría unha galiña. Eres alto. Máis que unha galiña. Un ganso. E despois unha peituíña á plancha. Vale, unha galiña, entón. Unha galiña. Moi ben, queda unha galiña. E outra pregunta que temos sempre, un equipo, se o hai, polo que non fixarías nunca, nin de coña. Ahora mismo está fácil, ou? É que teño moi fácil, levo vendo toda a entrevista Están aquí os dous, o Foz e o... Sí, ao final o Foz, eu creo que polo meu pasado no Ribadeo, creo que cando era chaval eran os derbis máis quentes e non firmaría polo Foz. Boa xente en Foz, Sí, home, hai boa xente, compartín un vestiario con moitos deles e sí que me levo moi ben con eles, pero como club, por tradición ribadense diría que non. E polo Celta si, entón? Polo Celta non teño ningún problema co Celta, a verdade. Pero eres do Depor. Son do Depor. Que non falamos de como celebraches o ascenso, pero bueno, eso tivo que ser bastante guai. Seguro que non nos ibas a decir quen foi o máis liado. Estivo moi ben. Creo que ese día foron todos os que se pasaron. Sí, señor. Pois un placer falar contigo, Dani. Ata aquí, non sei que tal o pasaches. Moi ben, a verdade que é un luxo estar aquí, falar de fútbol galego e darlle un pouco máis de visibilidade como facedes a terceira e as categorías un pouco máis humildes do fútbol galego. Sí, señor. Pois moitas gracias, Dani. Un placer. E agora pasamos ao repaso da xornada e dos fichaxes, que houve bastantes. Bueno, rapaces, marchou Dani Pedrosa e hoxe temos un día moi divertido porque imos falar de fichaxes, Non sei se divertido, pero movido sí. Movidiño. Sí, onte foi locura, Houbo, non sei se haberá, bueno, rock and roll. Rock and roll, amigos. Pois empezamos que a primeira división onde no Celta non sona rock and roll. Sonan cancións tristes, seros. Vieito Baliño. Perdeu o Celta 2-1 en Mestalla. Como viche dese partido? O de sempre. Fora da casa este equipo non sei que lle pasa, non metemos un gol de cara a porta, o que sí que se confirma para Sí mí. que metestes un gol. Bueno, Pablo Durán. Era o que iba a decir. O que sí que se confirma neste partido é que para min Pablo Durán ten que ser o dianteiro titular do Celta. Sin duda. É o que hai. Están o Borja Iglesias e o Pablo Durán. Porque non chegou un dianteiro, sí que marchou Tasos Dubicas. Falamos dos fichaxes que houve en Casa Celta e as baixas. Que pasou por aí? Pois nada, chegadas, chega Iker Losada, un pouco para reforzar a marcha de Bamba, e chega Jones El Abdelawi, que intercalará co filial, pero bueno, leva todas as xornadas subindo co primeiro equipo, e logo saídas Allendo o Inter de Miami, Bamba e Luca MLS e Taso só como por 14 millóns que Colazo, 14 millóns, pero non chega nadie para sustituílo. Ben colocado, Golazo. Sí. Eu creo que é golazo polo escuadra, Sí, dicimos sí. ao como, pero Buah, bueno. espectacular. Sí. Por certo, ¿cómo se chama? El Abdelawi. Ben, tuvo así un debut interesante. No Celta Fortuna. Fortuna. Tuve un par de xogadas que quitaron no descanso porque iba co primeiro equipo convocado despois do domingo. Pero tuvo un par de arrancadas interesantes, Aparte moloume que o tío que a portería metida entre cella e cella. Sí, é moi bo. Interesante. Ten boa pinta. Sobre o de Taso, sobre todo, a mí o que me preocupa é que non chega nadie, pero eu creo que mellor reforzarse no verán, aliviaches moito o límite salarial de cara ao verán, 14 kilos, pero claro, na hora hai que apretar o cuiño. Eu non vexo tan grave, o sea, sí que coincido contigo neso, de que hai que pensar máis en verán que facer fichaxes ahora, pero que ao final
O sea, hai que tirar de canteira e xa está, non? Sí, Como está e Pablo Durán, sí, Iglesias, e saca xente de abaixo, é o que hai, sabes? Ao final, marcha Luca de la Torre, marcha Aidó, marcha Bamba, marcha Tasos. O sea, xente que tampouco estaba sendo nada do outro mundo. Non estaban sendo diferenciais. Tipo, ahora pode subir a Jordi Escobar, Correcto. Que está sendo suplente, que ve. que non lle É marca que- Segoviana. Pois sí, pero Tasos marcaría a Tarragona. Segoviana. Tasos, Ou Bamba. sí. Tarragona. Sí. Sinceramente, o que creo que vai subir é Fer López xa está subindo. Fer López e Iker Losada poden aportar tamén aí nos goles, A ver, dende o meu humildísimo punto de vista, o problema do Celta non son os goles a favor. É o sexto equipo que máis goles mete na Liga. Ollo a punte de Mou, É o sexto equipo que máis goles mete na Liga. É o cuarto equipo que máis goles recibe da Liga. Ao mellor hai que empezar a apuntalar por aí. Esa aproximarse Con un porteiro. Tamén. Un porteiro escobas. Pero con nada fanche un dano tremendo. O sea, Claro. no segundo gol do Valencia, bueno, no primeiro gol pasa o que pasa sempre no Celta, que o segundo pau non debe existir porque sempre rematan solos. E no segundo gol non sei quen lle deixa unha autopista a Javi Guerra para que controle, se gire e pegue. É un gol parecido do Celta que o segundo do Valencia. Un Sí, desmarque sí. así encortado. Hai que comentar, Joel Lago vai xogar prácticamente sempre co primeiro equipo agora. Sí. Bueno, ese ha subido o primeiro equipo casi, como Sí. quen di, porque non vos reforzastes en defensa, tampouco. É que a mí pareceme, o sea, a mí pareceme ben, xa vos digo, eu prefiro, o sea, pareceme ben cambiar a esta xente que saleu, toda esta xente que Correcto, saiu, e ainda botaba algo a un par deles máis, seguramente. Que de escoria para Vieito dentro, A Gadaña Baliño, É cambialos por xente do filial. A Gadaña. E darlle opción a xente, a rapaces que vayan de Que, abaixo. por cierto, o Álvarez ficha o primeiro equipo. Sí, O número dorsal 23. número 23. Sí, señor. Becan, O de Llorca, o de Aire Álvarez. Sí, señor. Pois queda aí esos reforzos do Celta, esa primeira división. En segunda división hai festa, sona rock and roll. Gañaron o Depor e o Racing de Ferrol. Eibar 0, Deportivo 1, gol de Ximo Navarro. E Levante 0, Racing 1, gol de do Río. Credes que pode haber outra xornada daqui a final de Liga na que Como? gañen Racing de Ferrol de Depor? É complicado. A ver. Pero pode pasar. O si gana algún partido máis o Racing, sí. Bueno, houve moitísimo movimento onte en Ferrol, pero un montón de movimento. Sí. Telo por aí apuntado, verdad? Eros. Sí. Pois mira, empezamos en Ferrol, que as chegadas de Raúl Blanco e Naim García sumouse a de Emanuel Insúa, que xogou en primeira división con Granada, e o regreso de Don Ever Pena, Ollo este, que volve, Crack. Cuidado. Estaba en Vizela con Simón Lamas, rescindiu ali en Portugal e volve a... Volveu para salvar o equipo. Sí, Foi de Erasmus. quen marcha? Quen marchou? Porque eso Pois, tamén... a Moi Delgado del MAS EBB sumouse a retirada de Alex López, que pasa a entrar no organigrama do clube. Unha lenda do... Unha lenda. No clube Unha lenda do fútbol galego, Do diría. Celta, sí, sí. Unha pena un pouco esta marcha fora dos terrenos de xogo, sen unha Desta- despedida na malata sí. como xogador, Desta, sabes? Desta maneira, a verdade é que sí, non é... Bueno, Bueno, bonito, pero bueno, si é para axudar ao club, pues, Sí, benvido. foi para eso, prácticamente. Decían dende a afición, lin por Twitter e tal, non sei ata que punto é certo, ao Sí, final é ceder para a ficha para por- axudar. E despois hai outros que están aí chupando do bote sin que lles importe unha merda o Ferrol, pero bueno, é o que hai, e a ver o Racing, Que lles importa unha Non, merda? non sei, que lles importa unha merda o Racing de Ferrol. Ah, vale, vale. Digo, Ferrol como cidade. Xa. Non decía, non estaba chamando Ferrol ao Racing de Ferrol. nin se che ocurriría. De feito é Racing Club Ferrol. É que nin se te ocurriría. Pero se no Deportivo tamén houve No momentos. Deportivo houve moito movimento, Diego Gómez que regresa do Arenteiro da súa cesión, logo na última semana chegaron Zakaria e da Chouri Chouri, da segunda holandesa, 17 goles en 23 partidos, e Denis Jeanrot, un box to box do Toulouse que ten bastante boa pinta. Australiano. Creo que francés, pero non o sei. Australiano. Bueno, Un canguro. casi. Son Eh, de ascendencia francesa. Seguramente, Ten pinta. o apelido. E o último reforzo foi Nemanja Tosic, que é un lateral que cubre a baixa de Escudero e vendo Zúrich. E logo nas saídas a Lucas Pérez e a Eric Puerto súmase Davo, que pon rumbo Sí. ao Murcia. Foi triste a saída de Davo, Personalmente, o sea, a xente vai ter cariño a Davo ao final, Sí, a ver, é un currante que salvou a cabeza de Diáquez contra o Arenteiro. Sí, sí. Como mítico gol ao Barça B de Davo, Ti que opinas del Mou como deportivista? Davo... É do Depor, Davo? Dis. Sí. Bueno, De Como corazón. deportivista. Ah, tío. no, ti como deportivista, que opinas da marcha de Davo? Non sei.
Esos xuizos que faz así non están ben. A marcha de Davo, bueno, está ben. Nada que obxetar. Sí, el quere minutos. O Deportivo non llos daba, marchas, bien. Parece Normal que non correcto. llos dera. Ten boa pinta as fichaxes estes. Sí. Vendos así parece Mira. que son fichaxes do Aston Villa para saltar a Champions. Prácticamente. Non te pases, Vieito, non te pases cas bromas. Vamos a ver, para a segunda división, así sobre o pelo non conozo a ningún destes xogadores. Bueno, non sei, imagino que vos tampouco, non? Era Chouri, Genrao e Tosi. Mira, Pero ese solo, os nomes son de cracks. Europa League, mínimo. Bueno, Eu creo. a ver que pasa. O tema é, eu penso que se o Deportivo non chega a fichar a estes 3 futbolistas, o Deportivo era carne de estar moi abaixo e sufrir bastante a pesar do mal nivel que hai na parte baixa da segunda división. É o mellor fichandos tamén. Eu penso que fichandos non é que van ser futbolistas Ti interesantes. coñecelos de algo? Eu, Lin, que o australiano, é moi interesante. E despois os highlights do dianteiro non está mal. Dixo Pedrosa fora de micros, dixo que era un futbolista diferente. Sí, A ver. ten pinta, A ver, Bueno, deixamos aí a primeira ref, parece vos? Corre raro. segunda... Como? Corre raro. Quen? Churi ou Chouri? Zaka Chouri. Zaca. Corre rarísimo. Vístelo? Non. Aconsello volver. Vale, miraremos. Mira como son as cousas que non sei se te dices conta, te acabas de decir. Deixamos aquí a primeira ref, vos son conscientes. Sigamos. Bueno, pasamos a primeira ref, quería decir, onde o Fortuna, o filial do Celta, perdeu 0-1 contra o Nástic, o Amorebieta gañoulle 3-0 ao Arenteiro, o Lugo respira 3-1 contra os Osasuna Promesas, con gol de Reniero, un en propia porta e outro da Cobra Mendoza, e o último partido, pois non sei onde o teño. 0-0. 0-0. Andorra Ourense. Non estaba por aquí. Sí que está na seguinte. Unha cousiña ao partido do Lugo, Toni Seligrat a cargo do equipo despois de que morrera a súa irmá, E Toni Seligrat, que rajábamos del, mira ti como gaña o primeiro partido co Lugo. Ninguén rajou de... Bueno, era sei un pouco, pero... No, Bueno, dixen que a roda de prensa non me generou confianza. Bueno, Tampouco son. Pero ben, é moi ben o Ourense tamén, empatar en Andorra. Leva 10 O meu partidos Ourense. sin perder. No, 10 partidos perdeu sin perder. Un partido en los últimos 10. Foi. Correcto. moi ben. Pasa, Pero- que fichaxes houve na primeira ref? Que é o que nos interesa no día de hoxe. Pois que opinades? fichaxes houbo bastantes. Mira, Celta B, que a Jones súmanselle Jaime Vázquez, central do Oviedo, e Hugo González, canteira Valencia, dianteiro ex do Cartagena. E foise Emil Rodríguez, que bueno, marchou. Ajá. No Arenteiro, ollo, porque este movemento. mercado sí que foi moi movido, Onte, Adri López, Luis Fernández, Sergio Esteban, canteiro do Valladolid, Andrés Borge, Simón Luca, que ven do Valencia, e Jaume Cuellar. Gustoume de Jaume Cuellar, é a verdad. Ollo, Sustituir a Diego Gómez, quizáis. Jaume Cuellar, que non estaba ben en Lugo, de feito sube aí unha story de alguén que decía e agora a demostrar Sí, sí. o emoji de calar bocas. Ollo como marcha Jaume. E logo baixas, pois Diego Gómez, Marquitos, Tiago, Díaz, Berardozi e Javi Moreno, que marcha ao Albacete. Pasa que marchou sendo moi importante. Sí, eu eu- creo que o baile este de o ben que iba o Arenteiro, eu creo que vai acusar isto na segunda parte da temporada. Sí, Son moitas, xa non polo nivel que diminúa, que posiblemente tamén, pero é o rollo de que son moitas altas, moitas baixas, cambia moito de equipo. É claves, Moi porque complicado. Diego Gómez e Javi Moreno, ollo, Son básicos. Eu estou Menos mal que fixaron os puntos que fixaron na primeira volta. porque Sí, isto totalmente de acordo contigo. Isto é un pouco incógnita ahora o que pasa. Sí, Pero, pero bueno, sempre superan xestionar ben este tipo de, Sí, sí. de momentos no? Sí. En Arenteiro, pero bueno. Que máis houve por aí? Pois O en Lugo chegaron Reniero, que marcou o domingo, Golazo, Air Fryer, ou Afrille, Ajá. e Pereira, que chegou onte. E baixas, pois foron Jaume Cuellar e Lesme. E en Ourense chegaron Blesa e Teijo, e as baixas foi del Olmo. Baixa importante del Olmo, Teijo, lateral dereito interesante. Meteulle esta semana ao Pontevedra, co Fabril, ben procedente Sí, do Fabril. sí. Bueno, pois aí queda iso. Eu supoño que o Lugo ben, non? Con Reniero funciona o tipo. Eu confío en Air Fryer. Reniero ten unha pintaza. Eu non coñezco a xente. Reniero Vendo Racing, estivo un ano. Canteiro ou San dous, Lorenzo, sin creo. xogar. mete medo Reniero, Bueno, pasamos a segunda ref. Pasamos. Fala por aí, Mou. Fagua, pois temos o Bergantiños, bueno, contamos primeiro os resultados, non? Que son un Fabril 3, Pontevedra 0,
Kevin, Fabi e Quique Teijo. Numancia 1, Bergantiños 0, unha pena, porque foi de penalti no 90. Coruxo 1. Penaltiño, claro. De Manu Núñez. O que non foi penaltiño foi o que lle pitaron a favor ao Coruxo contra o Llanera, un dos penaltis máis claros que vin na miña vida. Alex Rey de penalti. E Langreo 2, Compostela 1. Adiantouse o Compos con gol de Santi de Prado e non fomos quen de gañar o partido unha vez máis. Segunda federación, o Bergantiños, baixas, Diego Rodríguez, William Peña, Mario Musi, Tomás Stepanek, era tenista, Cristian Molina, que, como curiosidade, marchou o Moscardó, o equipo terraplanista. Pobres. Como altas, temos a Tiago, a Kensley Vázquez, a Sergi González e a Ángel Cano. Sí, eu aquí destaco Bom a Tiago, tío, que está xa xogando titularísimo. E gustame moito Tiago, creo que en segunda red vai sobrado. Gústame. Tens que demostrar. Sí. Fabril, baixas, Quique Teijo, Hugo Villaverde, Arousa, se non me equivoco, Sí. e Dylan Iglesias. E como altas temos a Alión Mané, senegalés, que ven procedente do comercial sub-20 brasileiro. Primo de Sadio. En serio. Bueno, si A todos ver, os manés pode son ser. primos, hai moitos. O mellor hai moitos manés en Senegal. Non o sei, Xa como todos os López, ¿no? Claro. Por parte do co-líder xa da categoría, que é o Pontevedra, temos dúas altas, non hai baixas. A de Miguel Cuesta, que debutou contra o Fabril, ten boa pinta, e a de Brais Abelenda, por todos coñecido. Que dicir de Brais, Rin, rin. Coruxo, baixas, Raúl Ortube, Álvaro Fernández e Vinque Diabaté. E como altas temos a de Samu Araujo. E para rematar o Compos, baixas de Óscar Gil e Juliano, que xa foron hai un par de semanas, sumouse a de Jorge Sálamo, que era un juvenil con proxección a contribuir, e como altas a de xa conocida de Marquitos, e a semana pasada saltou a bomba de Antes, Fausto Tienza. Bo futbolista, en teoría, 35 tacos, tío con experiencia, medio centro, con experiencia en fútbol profesional. En primeira división. A Marquitos é un... Un peloteiro que esta Marquitos, Fichaxe top. xogou moi ben. Jorge Sálamo, pa o Celta, non estaba, non é Sí, oficial. sí. Non é Celta. oficial, pero xa se Sí. sabe como vai ser o método de pago, etcétera, Sí, etcétera. sí, Que é sí. un partido amistoso entre o primeiro equipo do Celta e o primeiro equipo do Compostela, e a Caixa irá para as oficinas de Santiago. Cuidado co Compostela. Pode haber máis movementos. Eso se rumorea, Pode haber máis movementos e o Compos en descenso. Sí. Descenso directo. Sí. É algo que, a ver, si non lo din a principio de temporada, non damos un duro. Que é un equipo que non está preparado, tampouco está feito para isto, para estar aí. Entonces, a ver como responden. Espero que ven, porque teñen bo equipo. Pasamos á terceira ref, onde o partidazo foi o Polvorín 2, Ourense 2, Jorge Maceira por 2 en 10 minutos, empatou Justino marca Justino cunha auténtica barbaridade de gol e Antón Guisande empata o partido. Casi remonta outra vez o Ourense. Quedou con menos o Polvorín. Correcto. Sí. Correcto. Damián, que marchou. Marchou, hai que falar ahora dos fichaxes en Podo facer terceira. unha pregunta moi rápida. Sí, claro. Por que Cobo foi suplente? Pois non se sabe. Habría que Foi preguntarle convocado. ao Borja Foi Fernández. convocado. Foi convocado, estivo no banquillo. O mellor completou a convocatoria e era Claro, ao mellor- doime un pé non xogo, sabes? Claro. Claro, a mellor eu que creo é que tería algunha molestia ou algo, pero si hai un partido no que non pode rotar a Cobo é este. Estradense 2, Gran Peña 2, golazo de Porrúa e Ander Bellido, doblete de Dani Rosas, novo Pichichi. Xogadorazo. Fua. O Gran Peña con 10 tamén. Flipas, sí, sí. Silva 0, Somozas 0, Alondras 1, Boiro 1, gol de Pablo Goitia e Álvaro Fernández marcou no seu debut. Testarazo, Hostia, se leume un gallo. Sarriana 1, Vilalonga 2, Alejandro Dieguez e Iker Villanueva para o Vilalonga e Santi Gegunde. Aquí pomou jajajaja, Eros dimitivos o míster. Dimitiu o domingo a acabar o partido, a Sarriana traballando para ter xa novo entrenador para o seguinte partido. Viveiro 2, Valladares 3, doblete de Miguel Freiría, dimisión de Fabri, ollo, Tamén dimisión Cousas de Fabri. movidiñas por Viveiro, según me contaron. Sí. Teño aquí Andorra 0, Ourense 0, teño descolocado os papéis e faltame todo. Seguide vos, por favor. Noia 0, Arousa 0, Chema que bueno eres. Vilalbés 1, Arteixo 0, Cañi salvando outra vez ao Vilalbés e Betanzos 0, Barbadas 1, gol de Pablo Rubio que os acerca a salvación. Sí, señor.
Que pasou? Nada. Bueno, vamos que fichaxes da... Sigue buscando os papeles, se queres. Non teño nin idea onde están. Por eso non te ris. Non sei que... Igual do Pedrosa. Efectivamente. Bueno, hai empate no máis alto da táboa, Queda todo prácticamente igual. Ocasión perdida para todos os que iban arriba, que pincharon todos. E pouco máis, non? E abaixo apertouse moito a cousa, E abaixo apretouse moito a cousa, sí, señor. Porque agora Viveiro 4 puntos, estaba aí nunha zona relativamente cómoda, ollo. Os grandes beneficiados un pouco desta xornada, eu creo que son Noia, Vilalbés. Gran Peña, Vilalbés. Vilalbés. Estes equipos que están por aquí... O Valladares, o Vilalonga, o Betanzos, o Barbadás, ganou Barbadás, non? Sí, claro. Valadares, Vilalonga e Barbadás salieron moi beneficiados. Sí, señor. E o Betanzos, que prácticamente se afunde. Sí. Ten pinta, está así vindo cara de preferente. Sí. Houve moitos movimentos na terceira e imos facer un breve repaso de cada un dos equipos. A U de Ourense pedían un 9. Estaban todos os chavales de fondo vermello, estaba que podía vir Charly López, o dianteiro do Pontevedra, non chegou ninguén, solo Fer Beltrán, fichaje de moito nivel, pero está lesionado xa. Fer Beltrán estaba facendo xornadas Na na AFE, correcto. non? Sí. Sí. Algo. O Racing Vilalbés, xa sabedes que fichou a Vicente Schneider e a Brais Pedreira ante a baixa de Asier Brundarena. Estradense non fixo nada, Vieito, funcionan as cousas, non movedes ficha. Pa que? Pa que? Se algo funciona non o arregles. Sarriana, nada, a pesar desa opción que hubo de Iago Parga. Intentouse, a Sarriana onte estivo intentando conseguir un central e un mediocentro, pero nada. E aí queda. Non, O Noia, vas tampouco... Vas dando tumbos, pues non é un proxecto moi fiable, non? Pregunto, non sei. Bueno, Mou, non enredemos, o Noia non fixo nada tampouco, están funcionando as cousas. O Arousa fichou a Tafa Cante, o central Tanquete, Hugo Villaverde do Fabril, e Duque empeza a xogar xa con máis regularidade. E a baixa de Peredo. Polvorín, Damián Noia, de un clásico do Lugo de toda a vida, o santiagués, fora, baixa importante, marcha a UD Alcira de Segunda Federación. Unha baixa importante. Gran Peña. Andaluz. Non sei onde Murcia, é. creo. Murcia. O Valencia. Murcia. Solo me levante español. Puf, que pena irse a vivir a Murcia. Pero bueno, Efectivamente, non o podería definir mellor, sigue, cabo. Gran Peña, oficial a fichaxe de Amin Rajuani, internacional sub-20 con Marruecos, procedente do C de Manchegos, estivo na canteira do Lugo. O Alondra xa sabedes que marchou Robert Carril, marchou a Arabia. Aitor Aspas dentro, xa é titularísimo, foi o único fichaxe que fixeron. E o Silva non toca nada. Marchou Julián Nieto, eso sí, ao Mugardos. Somoza, Sicre Fernández Tao, tamén marchou Mugardos. Viveiro perde a Keita e entra un lateral dereito de Burela, que estaba ben o Burela, Eros. Sí, reforzouse moito tamén, Sí, e fichou eso, o Viveiro a Alex Esquerdeiro. Que apelido máis bonito, non? Que é seguramente lateral dereito. é lateral dereito, seguramente sexa diestro, pero bueno. Valladares nada, Vilalonga fichou a Santi Garrido, César Fontán marchou, Boiro fichou a Piñeiro, da cidade de Ribeira, saliu onta noticia, a Diego Rodríguez, a Arán Pazos, Álvaro Fernández, e marcharon Adrián Pereira, Ángelo, Iker Arango e o Míster. José Tizón, novo adestrador. No Boiro sí que moveron cousas, Home, normal. Sí, foi a cocteleira, ¿no? Sí, joder. Barbadas en movimentos destacados, o Arteixo, marchou Diego Vela ao Montañeros, Keku, un chavalín que de 18 anos procedente do Lugo, pois ficharon, non? Tivo algún xogou uns O minutos. Arteixo fichou, sí, non? Sí, fichou a Keku, non sei, un chavalín. Está en idade juvenil. Claro, sí. E o Betanzos fichou a Del Río e Vituco marchou ao Paio Saco. Por certo, vin que estaba un tal Pablo Gil Sanz Pérez, do ano 07, que é juvenil e vai sobradísimo, xa tivo convocatorias co primeiro equipo. De quen, do Betanzos? Sí, Pablo Gil Sanz. Bravo, tan sobrado, non vai. Pablo Gil Sanz. Gil Sanz. Será algo de... Eu penso que é o fillo de... De Oscarín. Sí. Non o sei, estou me tirando un triple, pero eu penso que sí, Pode ser. E pode É ser... betanceiro, non? Claro. Claro. E pode ser moi destacado no futuro. Recuerda ese nome. Deixo aí. Guapelillo. Pasamos a Preferente Norte. Que falo ti, Preferente Grupo 1, xornada 20. O partidazo, comezamos co partidazo entre Negreira e Lalín, un repaso do Negreira que vai voando 4-0, lle meteu o equipo do Deza. Miño 1, Sofán 0, David Pájaro de penalti, Oval 3, Mugardos 1, remonta Oval a costa dun floxo Mugardos, Cidade de Ribeira 5, Ribadeo 0, Chosca, doblete de Nando dende o banco, Santirso 0, Dubra 0, empate a nada, Pol 3, Paio Saco 2, Alex Pérez no 83 e Cuadrado que siga o seu. A lesionarse, dis. Sí. No, a anotar 4 goles en 3 partidos.
Escairón 0, Montañero 2, Miguel Real, Papi e Victoria, volta á normalidade. O Sigüeiro que lle ganou 3-0 ao Arzúa cun doblete de Cristian Liñares. O 4 do Arzúa, cuidado, Eh? Xogou mal partido, Dio para esquecer. Veu do Bea. Sí, xa vin. É o segundo partido que xogo. No, Quen é o 4 do Arzúa? non me quedei con nome, pero... Veu do Bea? Sí. É ridículo o que fixo. Pasa. Xe me diga, porque o coñezo fixo. Ordes 1, Lemos 1, Luis González empata Pablo Mourinho no 98, 13 amarillas e 3 cartóns vermellos. Cuidado, Partido duro. Estuvo bonito. Moita o partido movida, este. moita movida. Pois hai que deso. E bueno, hai que deso. O Atlético Coruña Montañeros que sigue líder, Sigüeiro segundo clasificado, despois Miño, Negreira, Cidade de Ribeira, o Lalín que empeza a descolgarse como era un pouco previsible, non? Despois das baixas todas que tivo. E por abaixo, afundidos o Arzúa, o Val e Atlético Escairón. É un pouquiño por encima o Galicia Bugardos, que pode ser outro que... Sí, o Ribadeo anda aí loitando. E, por certo, novo colista, o Arzúa. Correcto. Sí. Pasamos ao Preferente Sur. Ten unha pinta eso de... Ten unha pinta de autonómica que non pode con ele. Xa, Sí, ó. obvio, sí. Sí, sí. Mal. Está bonita a liga por arriba, creo que tanto Está porque Montañeros... volva a Balotelli, pode ser. Montañeros, Sigüeiro e Negreira, eu son 3 equipos que os vexo ca flecha moi para arriba, Sí. Bueno, e o miño tamén, claro. Pasamos entón ao Preferente Sur. Quen a fai? Faineros. Vale, Veña. pois fainaeros. Pois o partidazo da xornada foi ese 102 Xuventude Cambados 2, un festival de tarjetas en Oira, e empatou Rabil Bin en propia porta ao final. Como O primo de Mr. Bean. Rabil Bin. Porriño 1, Cultural Areas 1, goles de Samuel Vilariño e Aaron Figueiredo. Beluso 1, Atlético Arnoia 1, que ben compito Arnoia, Ollo, Céltica 2, Umia 1, José Gregorio Santorum preto do final. Eu pregúntome, este Grego. tío é da antigua Roma? Histórico ou- grego, é moi bo futbolista. É que Ah, Un apelido bastante común, na Santorum. Rusa, a verdad. Santorum. Sí. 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 Hai moito narcotraficante. Había un clan de narcos que Sí. era... O Santorum, sí. Bueno, pues logo borramos ese chiste, vale? Por lo que poida ser. Porto Novo 4, Rápido de Bouzas 0, un pouco de sempre. Pontevedra B 0, Moaña 0. Barco 2, Choco 1, goles de Óscar Martín, Javi Pazos e Xan Castiñeiras. Atlántida de Matamá 1, Atios 1, o Atlántida de Matamá non se rinde. E Pontareas 2, Berín 1, David Calo no engadido. Gustoume moito ese lema. O Atlántida Matamá nunca se rinde. Qué bonito sería ver no Atlántida Matamat a Johnny Otto, que é de Matamat. Sí, non o sabía. Sí, bueno, entre o Aris de Salónica ou onde carajo este na Liga Grega, É isto... moito diferente. Sí, señor. Pois aí está, co Céltica primeiro clasificado, despois Barco, Beruso, Atios e Porriño tamén en playoff e por abaixo os de sempre. Un pouco loitando Berín e Choco aí, pero bueno. Pasamos ao Furancho Furiño. Pasamos. Pasamos ao Furancho Furiño. Pois comezamos co Furancho Furiño, unha xornada cargada de goles, malleiras e os mismos de sempre dando asco. Comezamos ca primeira futgal, grupo 2, Dumbría 4, Boimorto 3, gol de Daniel González no minuto 90. No grupo 4, Cartelle 2, Viana 7, Iván Pérez que marcou un hat-trick. Endurecín un pouco os criterios para a primeira, porque había moitos resultados. Sí, que, sí. Segunda Futgal en Ourense, Coles 4, Rúa 3, Antonio Álvarez no 89, Bien. Santiago 1, Victoria 8, Sporting Lampón 1, que podía ser Sporting Lambón porque lamberon 8 goles. Santiago 2, Lamela 8, Campo Rapado 0, sí que raparon pero o seu marcador. David Varela hat-trick. En Lugo 1, Río Torto 8, Cospeito 0, hat-trick de Manuel Carreira. En Lugo 2, o Incio Terra Brava 5, Paradela 3, e destaco aquí a Roy, que é colega meu, doblete para gañar no 89 no 96. De feito, mandei un mensaje de atento que te menciono. Sí, señor. Coruña 1, o terceira futgal, é verdad. Vamos xa cos grandes, cos grandes desta sección. Un clásico. O Deportivo Cristal 2, Eirís 11, doble hat-trick de Ezequiel e de Óscar. Levantará a cabeza este equipo? Eu creo que non. Liga da Costa, Oza 7, Inter de Brens 1, Inter de Brens, que intentou ser o Inter de Milán e saliulle mal. Que habrás Francia, non? Sí, xusto.
Santiago 3, Atlético Fátima 8, San Pedro 0, vaya por Dios. Lugo Grupo 1, Goiriz 13, Friol B 0. Ollo con Adrián Vizoso, que se creou Cristiano Ronaldo meteu 5. Ollo Cristiano Ronaldo tamén as declaracións de onte. Ourense Grupo 1, Atlético Trelle 9, o Irixó 1, un mítico xa desta sección, o Irixó. Pontevedra 2, entre os probablemente os dous equipos favoritos desta sección. Chispa 10, Su 0. Pero ollo con Cristian López que meteu 6. Histórico, Cristian. Vale, Hai que traer a Cristian, vale. López. Mete sempre 50 goles. Este tipo leva 60 goles na tempada. A ver, xogo contra os outros partidos, acordo. Porque foi eléctrico. E tivo moita chispa. Vigo Grupo 1, La Guía 3, 6, 7, hat-trick de Óscar Verde. En Vigo 2, Nieves 8, Crecetense 0. Parece que nevou no marcador do Crecetense. Sí, señor. E agora que nos traes? Son adiviña 11, pode ser? Un dos adiviña 11 que me quedaron aí na retaguardia Está outro guapo. día. Está guapo. E como onte o outro día falamos do Celta e falamos do Racing de Ferrol, Sí. pois hai que falar do Do Deportivo. Do Dep. Va. Dep Ortivo, tamén. Veña, va. No, ese é o Cristal. Pero o 11 dunha das noites máis máxicas do Da Champions. deportivismo. Do contra o Porto. O Milán. 11 do Centenariazo. centenariazo. Eu non teño nin idea casi. Molina en portería. Sí, efectivamente. Molina. A ver, podemos Estaría poñer Naibet. Manuel Pablo, poñeremos polo dereito, non? Sí. No, No? Xa nos jodeu. Naibet. Vale. Naibet sí. Quen era outro central? Donato sería. Donato central. Donato está. No. Mauro Silva, Sí, no medio. vale? Esquerda Ramis. No? No. Capdevila. É da tua edad. No, Capdevila estaba no banquillo. Eu tiña 2 anos cos de centenariado. O sea, Estaba ya el miño. No banquillo. non vale. Fran A ver, arriba Fran. arriba Fran Tristán. sí. y Valerón. Tristán, Tristán, Valerón, Valerón, Fran, témolo. sí. Que nos falta? Sergio, Sí. Ollo. No medio. Víctor. Sí. Mediocentros Xa están os temos, todos. Sí. E falta un lateral dereito. É un dianteiro, o lateral. No, Faltan fa- os dous laterais ou un central. Non Sí. é? É un efectivamente. atacante, non? No. No, vale. No. Faltan os defensas. Vamos a ver, lateral dereito. Que por cierto, clavastes 2 dos 3 cambios, Sí, sí. Capdevila, Yalmiña. Buah, non estaba Capdevila, tío. Lateral, no, nin Ramis, entonces ganaron lateral zurdo. Dá unha pista pequena. É galego. Mira, queda. Mira, un dos que Andrade, queda. Andrade. No. Un dos que queda. Tivo un homenaje en Coruña hai pouco. Donato. No. Donato. Tuvo un homenaxe en Coruña. Sí. Un homenaxe en Coruña. Porque fixo algo bastante importante. Lucas Pérez. Lucas Pérez de lateral esquerdo. Non sei, tío, Non verdad? me dou conta ni do... Non é español. non é español. brasileiro. A ver, iba a decir No. Paco, pero non. Non, que nacionalidade ten? Jukic. No, yo que non estaba. Sí. Ese non fixo nada importante. Gañou un mundial. Ah, xa sei. Ah, Scaloni. Scaloni é un. As colores de lateral dereito Sí, estaba. e faltan 2 españoles. Si que son o central e o lateral esquerdo. Paco, Gémez. No. Joder, pois non sei, non me dou conta. Espera, como se chama o Ramis? Non sei. Non é, non é. Isto para un deportista debería saberlo, mo. Eu estaba... Lateral zurdo, central, falta. Estaba co Biberón ainda, por favor. Pois non o sei. No, es que. Sí, sí, sí. Lateral zurdo. Non o sei, non o sei. central. Eu non teño nin idea, o sea, non Central. non o vou dicir. Eu quedei en Felipe Luis, sabes? Cando aí empecé eu a seguir o Dep. Oye, Felipe Luis. Eu daqui xa tiña os cromos, pero... Este partido borrei no da miña memoria. A pesar da derrota humillante do Real Madrid. Talles Con ben. quen irías nese partido, mo? Nese caso, Sí. co Depor. Sin dúbida, sin dúbida. Estaría César, de central. Efectivamente, veña que podéis sacar outro, Chívalo. César central, Lendoiro presidente. el lateral zurdo. Lendoiro presidente. A ver, se penso... Mira, vou dar unha pista Por que letra empeza o seu nome? por R. Ah, Ramón. Quen é ese tipo? Quen é ese tipo? A ver, mostra na cámara. Romero. Efectivamente, Romero. Non teña nin idea, tío. Queredes vos Quería dicir coronar Romero, non Ramos. dicindo o cambio que vos queda? Que dixemos? Dixemos Capdevila e Yalmiña e... Calvila e Almiña. Ten que ser un cambio defensivo. No, No. hai que cambiar a Tristán. Estaba reventado ese tipo. No, Tristán xogou, no. Estaba O Rifle reventado Condiani. No. Luque. No. Ai, era boísimo aí de Luque. No, ides Munitis. mal. No, que va. Ides mal. É de atrás. Duxer. É de atrás. Aldo Duxia. Que boa, que boa. No banquillo sin xogar quedou Macai. Hostia, tío. Que equipo Macai tiña? sin xogar, Que equipo tiño de Depor? Home, para poder permitirte unha final de Copa sin Macai, sentando Macai todo o partido, é que hai equipo. Sí. Eu sempre digo, é o mellor dianteiro español que vi, creo.
Teño calidad como Diego Tristán. Sí, señor. Villa, Tristán e Aspas. E Fernando Torres. Deixamos aquí o podcast de hoxe. Como sempre, un gusto facelo, chavales. E nada, decir que vai haber sorpresas pola can.